O proxecto Clean Farms é un proxecto subvencionado pola Unión Europea, pola Axencia Europea de Innovación. Participamos 30 entidades de toda Europa, incluso hai dúas en Nova Zelanda, e basicamente o que se trata é de medir e mellorar, dotar de ferramentas a todo o eido agrario, tanto gandeiro como agrícola, para diminuir a emisión de CO2 nas actividades agrícolas no continente. I3S en España coordina Agacal, estamos coordinando a 10 entidades que están colaborando connosco, sete delas son centrais leiteiras e hai dúas entidades que ademais son, bueno, suministradoras de produtos e unha entidade de asesoramento. Foi moi grato traballar con eles porque realmente chegamos no momento, é dicir, unha das claves do proxecto era transmitir e transferir xa non tanto coñecemento, sino a maneira de facer as cousas. E, bueno, realmente, habendo algunhas entidades que xa estaban con esta labor de medir CO2 e outras que non había nada, bueno, viuse que houbo unha boa acollida e estamos moi contentos da colaboración que tivemos con todas estas entidades. Como proxecto multiactor ten dúas características principais máis salientables. A primeira, que sendo un proxecto de investigación, responde a un modelo de innovación interactiva e, polo tanto, participan non só investigadores, senón tamén axentes de toda a cadea de valor do leite, industria, productores, e é desa colaboración da cal xurden realmente a oportunidade de innovación e tamén donde se integran diferentes tipos de coñecemento. Estas dúas características son as que responden ao concepto que mencionaba antes de proxecto multiactor e son realmente as que está tratando de impulsar a Comisión Europea a través da Asociación Europea para a Innovación, tratando de que o coñecemento xenerado sexa de aplicación inmediata no campo e de que chegue aos agricultores de forma directa. Nesas 11 granxas, nesas Lead Commercial Farms, fíxose unha analítica de terra por medio da empresa AgriCircle. E a través de aí, pois, nosotros tivemos que enviar onde estaban situadas as parcelas de cada granxa. Eles, por medio de satélites, por fotogrametría, sabían que puntos eran máis interesantes para analizar e nosotros viaxamos por toda España desas 11 granxas que se distribuíron, como decía antes César, de forma, dependendo da produción de leite do Estado español, cinco granxas en Galicia, unha en Asturias, unha en Cantabria, unha en Girona, Segovia, Salamanca e Córdoba. Recollemos esos datos, esas mostras, leváronse aquí ao CIAM, analizáronse e eses análisis volcanse na aplicación de AgriCircle para que despois, posteriormente, nos den resultados do que pasa nas granxas a nivel suelos en toda Europa. Tamén se fixo un diagnóstico de preñez nesas granxas, nesas 11 granxas, porque consideramos que o ter vacas que consideras que están preñadas e despois están vacías ou negativas, pois resta eficiencia á granxa e co cal aumenta as emisións de CO2. Para estas analíticas de diagnóstico de preñez utilizouse un método que está a implantar ahora o LIGAL, de feito penso que xa está disponible, que é un método indirecto no que se miden as glicoproteínas presentes no leite das vacas. Había de media nas 11 granxas un 5,4% das vacas estaban vacías, o cal eran vacas que estaban perdendo a súa eficiencia en canto a producir leite, retrasando a súa lactación e co cal as emisións van a aumentar posteriormente. Estoy encargado del programa de, bueno, Farm Nature, que en realidad es naturaleza o biodiversidad también en la granja, y el programa se encarga básicamente de trabajar desde la parte más de investigación hasta la parte de implementación con productores. En Friesland Campina tenemos dos pilares, clima y naturaleza o biodiversidad. Somos bueno, una cooperativa de unos 15.000 productores aproximadamente en Holanda, Bélgica y Alemania. Y bueno, y tenemos la estrategia básicamente tiene diferentes puntos. Uno de ellos es lo que tiene que ver con la valorización de la sustentabilidad, que es básicamente conseguir oportunidades en el mercado para que los productores puedan invertir. Entonces, con diferentes clientes que tenemos, por ejemplo Nestlé y Danone, por venderles productos con una huella de carbono más baja, hay un precio que ellos pagan extra, con el cual nosotros le transferimos ese dinero a los productores, que también pueden invertir, porque, bueno, sabemos que muchas de estos cambios requieren inversiones y, bueno, es a veces difícil compatibilizarlo con los márgenes que tienen los productores. Otro sistema que tenemos es de distribución de un precio, vamos a decir, premium, según avances en sustentabilidad. Y eso incluye clima, incluye biodiversidad, pero también incluye salud animal y bienestar animal. Entonces tenemos una tabla que la voy a mostrar en la charla y, bueno, podemos discutirla, que es según el progreso que hagan en esas tres dimensiones, un precio que está extra, es un precio extra por sobre el precio de la leche. Otro es todo lo que tiene que ver con conocimiento y bueno, con ayudar a los productores en moverse hacia sistemas más sustentables y al final es un conjunto, ¿no? Es acercar el conocimiento, conseguir las herramientas financieras en el mercado para valorizar eso y tener un enfoque integral a nivel de la granja.